oposición do BNG que saiu adiante co apoio de Sumar, Bildu e o PP e que paraliza os proxectos de eólica mariña en Galicia ata que se coñeza o seu impacto ambiental foi recibida con certa tranquilidade no sector. Si esta paralización contribuí a dar maior solvencia ao desenvolvemento da flotante, a dar confianza aos inversores, a dar tranquilidade ás entidades afectadas, bueno, asumimos como un mal menor. Sempre e cando matiza a demora non sexa moita. Din que os xeradores estarían moi lonxe da costa e confían en que superen os requisitos ambientais sen interferir no sector pesqueiro. Entendemos que co traballo que está feito hai certa seguridade que non vai haber afectación, pero evidentemente iso o que teñen que dicirlo son os profesionais e tamén é verdade que o propio sector será quen, algún xeito, se considera que hai algún tipo de afectación debe manifestalo e hai que escoitalos, non? Na xornada de hoxe defenderon o papel das renovables na descarbonización e a independencia enerxética de Europa e a Galicia como punta de lanza na fabricación de componentes industriais, tamén pro aproveitamento das correntes. Nas Illas Orcadas, en Escocia, e na parte isa de Mangressey, no norte de Gales. Entón, bueno, seremos, digamos, a punta de lanza do sector a nivel mundial. As correntes que necesitamos nós é correntes con moita velocidade, é dicir, correntes que van entre 1,5 a 3 metros por segundo. Aquí en Galicia existe correntes, pero non existe correntes desa velocidade. O encontro de hoxe reuniu en Ferrol as principais empresas do sector.